sempre cumpría as súas promesas. Leia vivía nunha pequena aldea de Arxelia, preto da fronteira co Mar Rojos. Alí era moi coñecido o amor entre Leia e Salim. E sobre todo era coñecido Salim, porque Salim contaba historias na plaza máis importante da vila acompañada da súa guitarra. O que a xente non sabía é que as historias que Salim contaba inventaba a Leia. O que sucedía é que daquela non estaba permitido que as mulleres fixeran este tipo de cousas, moito menos en público. Pero Leila era diferente. Ela non estaba disposta a calar. Salim tamén era diferente. Sempre estaba disposta a escoitar. Por iso tiña tantas historias para contar. A voz de Leila vivía dentro de Salim e xuntos inventaron a maneira de que ela pudera falar do mundo. Que o que se fai cos contos? Desta forma, pasaron moito tempo felices, entre música, historias, ata que chegaron tempos de guerra. E con eles, a separación. Salim tiña que marchar, aínda que él non coñecía máis armas que os contos de Leila e a súa guitarra. Tiña que marchar a loitar. Antes de irse, pediu a Leila unha súa cousa. Pediulle que por moito tempo que pasara, ela o agardase, porque ele estaba seguro de que ia voltar. Ela prometeulle, propuxo unha condición. Agardaría pacientemente durante 2 anos. E se daquela ela aínda non volvera, ela mesma iría buscalo. A Salim pareceulle xusto, así que miráronse os ollos, abrazáronse, e Salim comezou a luxarse. Mentre camiñaba, colleu a súa guitarra e tocou unha melodía. Era unha canción de despedida que inventou no momento. Unha canción para Leila. Xusto no instante no que ia abrir os ollos sentí un resplandor, e cando abriu os ollos
resplandor producía unha cúpula de cristal. E debaixo había unha torre branca, polar de edificios, palmeiras. Ela camiñaba e imaginaba un pouco de té, auga, por fin unha sombra. Cada vez estaba máis cerca e cada vez sentía menos o cansancio. Xa podía ver os detalles das casas, as rúas estreitas e foi entón cando pude escoitar aquela melodía. Pero cunha enorme diferencia, agora estaba convencida, era Sarín quen tocaba. Ela corría pola rúa, xa podía ver todos os detalles das casas, as ventas abertas, as portas, e no fondo a Sarín tocando a súa guitarra debaixo da torre coa cúpula de cristal. O sol comezou a descender coincidindo xusto coa cúpula de cristal. Naquel instante produciuse un resplandor que lle fixo pechar os ollos. Todo quedou en silencio. Ela tivo medo de abrir os ollos e non se equivocaba, porque cando se abriu non estaba nin a cúpula, nin a torre, nin a música, nin Sarín, só area e máis area. Pero ela sempre cumpría as súas promesas, así que reuniu as últimas forzas que lle quedaban e camiñou xusto ata o lugar onde imaginou que Sarín tocaba a súa guitarra, debaixo daquela torre coa cúpula de cristal. Cando chegou, era noite, e non podía dar un paso máis, así que deitouse na area, abrazou o aire, e pudo ver cumprida a súa promesa cando escoitou, por última vez, aquela melodía. Conta a historia que Leila morreu ali, e que as únicas testemunhas da súa morte foron a noite máis as estrelas. Quizáis es alguén que pregunte que pasou con Sarín, por que non foi buscar a Leila? Contan que Sarín loitou naquela guerra e que cada noite collía a súa guitarra e sempre tocaba a mesma melodía. Sé que o facía con tal sentimento que calquera que escuitaba aquela melodía, inda que fora unha soa vez, lembraba para sempre. É por iso que pasou dunhas mans a outras, ás veces con melodía e outras con palabras, pero sempre un nome: Leila. Nunha daquelas batallas, Sarín caeu ferido. Estivo varios días inconsciente, debatíndose entre a vida e a morte. Pero despertou. O único que ao despertar, perdeu a memoria. Non lembraba nada. E por iso que non foi buscar a Leila. Non se lembraba dela. Contan que Sarín vive nun lugar moi diferente ao deserto, e que en días e noites como estes, aínda colle a súa guitarra e sempre toca a mesma canción. Din que sempre se vou moi triste, inda que nunca lembra o motivo. Nesas noites, pero sei que é unha choiva especial, brillante. Será que nesas noites as estrelas choran lembrando a valiente Leila que sempre cumpría as súas promesas.